Bueno, bo día a todas e a todos. Quero comezar saudando a todas as persoas que estades hoxe aquí nesta sala e tamén a todas as persoas que nos estades seguindo a través do streaming que realiza o Servizo de Audiovisuais desta casa. Como cada venres imos a dar conta dos principais asuntos que aprobamos esta mañá na Xunta de Goberno, unha reunión que, unha vez máis, aposta pola mobilidade, volveu a ser a gran protagonista. Non é unha casualidade, é un dos eixos fundamentais de accións deste goberno. E se hai algo, ademais, que define a nosa maneira de gobernar, pois son os feitos, e non os queremos deixar en palabras, non, senón en investimentos e en actuacións. Polo tanto, adxudicamos dous proxectos para realizar melloras en 3 estradas provinciais ao paso polos concellos de Burela e de Paradela, un investimento conxunto de máis de €500.000. Permitídeme que comece por Burela, porque como alcaldesa sei de primeira man o importante que son estas actuacións para o día a día das miñas veciñas e veciños. Imos actuar en 2 vías fundamentais para o noso municipio. Está a Estrada da Marosa e a Lugo P1510, conecta San Cibrao con Burela, pola costa, e outra que é a 1502, que é a estrada que comunica Burela con Ferreira a través de San Román, en Cervo. Esta vía tamén ten un importante carácter comarcal e facilita a conexión entre distintos municipios. No primeiro caso, as obras afectarán a un límite municipal coa Avenida da Mariña, dende o punto kilométrico 6 ao 9, e no segundo, dende a Casa da Garda Civil ata o cemiterio municipal. A empresa Ecoasfalt S.A. será encargada dos traballos, van a contar cun orzamento conxunto de €260.000 e vai a consistir na reapertura e revestimento das cunetas, esas cunetas transitables que nos fan tanta falta, pavimentación con aglomerado en quente e mellora na sinalización. O prazo será de 4 meses de execución desde o inicio das obras. Pero máis alá de datos e de cifras, pois sobre todo eso, son 2 estradas fundamentais para a miña veciñanza. Especialmente, non sei se a coñecedes, a Estrada da Costa que dá acceso dende a Marosa ao campo de fútbol, por certo, unhas instalacións deportivas na que tamén entre Concello e Deputación imos a investir máis de €800.000 en melloralo. E por outro lado, en Paradela aprobamos contratar a empresa Construcciones e Obras Taboada Ramos SLU. Estes traballos son de renovación da estrada 4201 que comunica Pacios con Mosteiro Vello. Destinaremos prácticamente €250.000 á mellora de 4 kilómetros desta vía, unha actuación que vai incluir renovación de firme, mellora de cunetas e renovación tamén de sinalización. Esta actuación inclúe a creación dun paso elevado para mellorar a seguridade á altura do CEIP de San Miguel. As obras terán un prazo de execución tamén de 4 meses. Para rematar, aprobamos tamén a convocatoria das bases de 7 prazas de auxiliar e outras 13 prazas de peón para a Granxa Galloso Castro, que temos en Castro de Rei, mediante o sistema de concurso oposición. Isto en canto ao que ten que ver coa Xunta de Goberno. E agora tamén vos comentei, vos estades aquí para escoitar este balance dos 7 meses de goberno. Quería facer un balance positivo destes primeiros 7 meses. Foron meses intensos, de moitísimo traballo, de moitísima aprendizaxe tamén. Permitídeme tamén poñer en valor esta casa, porque me permitiu coñecer a provincia máis de cerca e comprobar, ademais de primeira man, a capacidade que ten a Deputación de Lugo para facer mellor a vida das veciñas e veciños da nosa provincia. Quero que lembredes algo. O 14 de xaneiro fixen unha declaración de intencións, dixen que era da Mariña, que era de Burela, pero que quería ser a presidenta dos 67 concellos. Este era o meu compromiso con esta provincia. Eu sempre digo que son superfeliz sendo alcaldesa de Burela, pero a día de hoxe tamén vos teño que decir que son superfeliz sendo presidenta desta casa. Estou moi orgullosa da provincia. Son unha persoa que escoita, que dialoga, que se deixa asesorar. Detrás de min teño un equipo de deputados, de persoal de confianza,
de funcionarios e funcionarias e persoal laboral que traballan arreo para que esta provincia salga adiante, pero teño criterio propio. E, ao final, hai decisións que me corresponden tomar a min como presidenta desta casa, porque gobernar é tomar decisións, e quen toma decisións tamén corre o risco de cometer erros, pero eses erros que cometa serán os meus, e se os cometo, serei eu mesma quen diga que os cometín, e se hai que rectificar, rectificarei. Estes meses reafirmáronme algo que eu xa traía da miña experiencia como alcaldesa. Estar á fronte desta institución significa, sobre todo, escoitar. Son 67 concellos, 7 meses, e xa atendín a 59 alcaldesas e alcaldes da nosa provincia. Case un 90% das responsables e dos responsables municipais estiveron aquí ao lado no meu despacho trasladándome todas as súas inquedanzas, as súas peticións do seu territorio. Os que non recibín por ahora é porque non mo pediron. Non teño ningún só alcalde ou alcaldesa que este agardando para que eu os atenda. Evidentemente, tamén me reunín co tecido asociativo, con sectores productivos desta provincia e, ademais, visitei máis da metade do territorio. Os problemas quero velos. As alcaldesas e alcaldes ou aqueles responsables dese tecido social da nosa provincia trasládanme as súas inquedanzas, as súas peticións, pero eu sempre quero trasladarme ao lugar dos feitos, a estudiar os informes que teñan esta casa, a información, o que dixen dende un principio. Eu necesito escoitar, necesito planificar e necesito ter accións. Non vou aos concellos, ademais, para sacar vídeos ou fotos. Hai un traballo detrás, hai un motivo polo que vou a eses concellos. Non me gusta, ni me gustaría ser unha presidenta encerrada nun despacho. Para nada. Non é a miña forma de ser, quero ser unha presidenta accesible, próxima, que vaya ao territorio. Considero que para coñecer provincia hai que pisala. Cando recorres os concellos e falas directamente coa xente, entendes moitísimo mellor a dimensión real das decisións que se toman aquí. Esa é a Deputación que quero, unha institución que está presente e que transforma esa escoita en xestións, en solucións, en resultados. E agora vou con eses resultados e con ese traballo que algunhas persoas, por certo, non acaban de ver ou non queren ver. Cooperación con concellos. É unha das grandes razóns de ser desta casa. Moitos municipios, especialmente os máis pequenos, teñen moitísimas dificultades para afrontar determinados servizos, determinados investimentos. Por eso sempre dicimos que a Diputación é o Concello dos Concellos. Nestes meses mobilizamos persoal en favor de moitísimos concellos da provincia que así non lo requeriron, e preto de 5 millóns de euros en convenios, con concellos para aprobar servizos públicos básicos, chegando a todas as comarcas da provincia. Soamente, ademais, no pasado mes de xullo, asinamos 420.000 euros con 16 entidades, principalmente asociacións vinculadas a políticas sociais. Ás veces falamos de cifras, pero detrás destas cifras hai servizos e, sobre todo, hai persoas. E a Deputación ten que estar aí, especialmente onde o Concello non pode chegar ou tamén onde outras administracións non teñen a intención de chegar, non tratan con igualdade a totalidade e as condicións dese territorio. Aí é onde nós debemos estar. En estradas, sabedes que temos a rede de estradas máis extensa de todo o país. En materia de estradas, este ano temos un orzamento de 12 millóns de euros e xa levamos executados preto de 8 millóns de euros. Tendo en conta, ademais, que tivemos un inverno moi duro, nada máis chegar, tivemos un inverno con moitísimas emerxencias, Pantón, Navia, Chantada, Cervantes, Valadouro, Ourol. Executamos esas emerxencias coa maior brevidade, con decisións inmediatas. E hai un dato significativo aquí tamén. Máis do 53% das actuacións desas estradas que traemos aquí a esta sala na Xunta de Goberno son para concellos gobernados polo Partido Popular. Insisto, goberno para os 67 concellos, goberne o partido que goberne ese municipio. Se hai unha estrada que necesita unha actuación, o que me preocupa é solucionar ese problema.
En canto ao parque móvil, estamos facendo unha inversión moi importante, levamos 1,5 millón invertido en maquinaria nova. Dende que cheguei sabía que quería apostar por outros equipos de parque móvil para coidar as nosas estradas, xa que a vida das estradas sabedes que son as cunetas, temos que reforzar ese compromiso, e aí estamos tamén limpando cunetas con o noso equipo de regas. Isto tamén suscita certa crítica hacia min, pero só vos teño que mencionar Cervos, Sober, Paradela, Monterroso, Baleira, non teño que dicir moitísimo máis. En cuestión de desbroces foi algo que tamén, dende que chego a esta casa, quería actuar dende o primeiro momento, na mellora, soamente se facía unha vez ao ano. Este ano intentamos adiantar unha primeira actuación nas beiras das estradas antes de que comezase ese contrato ordinario de desbroce. O obxectivo era moi claro, mellorar a seguridade, limpar as marxes e mellorar esa visibilidade nas nosas estradas. É certo que non se conseguiu mellorar en todos os lotes, e despois desa primeira actuación comezaría o contrato de desbroce ordinario que se fai todos os anos. Quedounos unha concreta que o Sabiñao e Taboada foi o lote 20, pero a pasada Xunta de Goberno tamén a trouxemos de emerxencia para que se faga ese desbroce. Que quero dicir con isto? Que non é fácil, non sempre sae a primeira, pero o importante é, frente a problemas, solucións, e canto antes, mellor. Residencias, o mesmo, chego á presidencia, un dos meus obxectivos claros era impulsar esa rede de residencias. Hoxe podo decir agora mesmo que BCRA deu pasos importantes, tivemos esa comisión de seguimento, licitamos o equipamento e tamén a cociña. O obxectivo é claro, eu non quero ter edificios baleiros que non sirvan para absolutamente nada, o que quero ter é unha residencia aberta en BCRA. Tamén na Ponte Nova desbloqueamos eses trámites para poder rematala. Pobra do Brollón está a piques de obter este certificado final de obra, e non paramos aí. Nos próximos meses sacaremos a licitación á residencia de Ourol. O proxecto de Cervantes está prácticamente finalizado e estamos avanzando tamén para retomar as obras de Guitiriz. No caso de Folgoso de Courel, a reversión da parcela xa estaba contratada e contemplada na propia cesión. A alcaldesa solicitou que se fixese efectiva. Eu non me vou poñer a nada, absolutamente a nada que sirva para mellorar a vida das veciñas e veciños. Firmouse o pasado venres, e se a Xunta vai a facer a residencia, perfecto. É competencia da Xunta, e o que está asumindo é unha competencia que facía moitísimos anos non estaba asumindo na nosa provincia. Ademais, isto trasladei eu ao presidente Rueda, que esta casa decidira fai uns anos invertir en residencias porque era unha necesidade real do noso territorio. Non significa que a Deputación, co orzamento que temos, 135 millóns frente a 16.300 millóns de euros que ten a Xunta de Galicia, como vamos a ser nós capaces de suplir unha competencia que non é nosa en todo o territorio. Non é imposible. Co cal, nos vamos a seguir apostando pola nosa rede pública de residencias e colaborando, pero cada administración ten que asumir tamén as súas, e facer o seu traballo. Quería comentarvos tamén a crítica esta da subida de prezos que fai o Partido Popular en canto ás tarifas. 8 anos conxeladas as tarifas das residencias. Creo que todas as persoas que estades aquí, as que nos esteñades escoitando, sabedes que os prezos suben, todo sube. Nós fixemos a actualización cun criterio moi sinxelo, que cada persoa pague en función do que ten, nin máis nin menos. Quen menos ingresa é quen máis protegido queda. E hai un dato, ademais, que quero deixar claro. Unha persoa que teña unha pensión moi baixa, que teña a non contributiva, sigue pagando o mesmo que pagaba antes. Sorpréndeme estas críticas do Partido Popular, porque para criticar as tarifas da Deputación sempre hai tempo, pero das tarifas da Xunta non nos falan, e teño que decir, ademais, que estamos moi por debaixo das tarifas altas da Xunta de Galicia. Nós temos claro o noso modelo, unha rede pública de residencias e unha atención especialmente protexida para as persoas que menos recursos teñen. Esa é a nosa forma de facer política e de gobernar, creo que é o máis xusto. Tamén hai asignaturas pendentes nas que estamos traballando, por exemplo, os GES. A min preocúpame moitísimo a seguridade e a prevención contra incendios da nosa provincia, así o trasladei tamén ao presidente Rueda. Temos mesas de traballo e colaboración en este sentido. Temos zonas escuras na nosa provincia,
Entón, sabedes que non depende solamente da Deputación, pero quero deixar aquí claro que en esta casa estamos traballando e que non estamos parados, que o compromiso está aí e que non todo vai tan rápido como a unha lle gustaría, pero que estamos traballando. Teño aquí un apunte sobre a oposición e a forma de gobernar. Porque tamén vos quero trasladar que non é fácil gobernar cando tes unha oposición que en demasiadas ocasións lle traslada ás veciñas e aos veciños información que non corresponde coa realidade. Porque eu presido esta casa desde a lealdade institucional e, sobre todo, coa verdade por diante. Non vou gobernar cada mañá vendo ese titular que saca o Partido Popular, nin contestando a todo o que se lle ocurre cada semana, porque teño bastante traballo que facer en esta casa e moi pouco tempo para desenvolvelo en principio. Prefiero que sexan os feitos os que falan da miña xestión e nada máis, trasladarvos que foron 7 meses, insisto, moi intensos, de moitísima responsabilidade, de moita dedicación, e por eso este martes me vou de vacacións, collo 9 meses, non sabedes canto me tarda, creo que pode ser as vacacións máis esperadas de toda a miña vida, necesito descansar, desconectar, estar coa familia, pero para vir coa mesma ilusión e con moitísimas ganas de seguir traballando pola nosa provincia. Así que nada, se me queredes trasladar algunha pregunta. Como tarefa pendente traía esa principal que é o GES, porque me preocupa moitísimo. Estamos ademais en verán, en época de incendios, e esa é unha tarefa pendente para min que está no meu vértice de traballo. As estradas, se o proxecto de continuar, porque as estradas sempre acaban. Sí. O sea, acabamos por un lado e temos que volver a empezar por outro. Sigue sendo unha prioridade para o goberno? Totalmente. Para min a seguridade, sobre todo, eu recibo whatsapps todos os días por exemplo, dos accidentes que hai na provincia, son moi sensible con iso, e máis deses 12 millóns que vos comentaba, agora do remanente vou incorporar 2 millóns máis en estradas provinciais, espero ter executado todo antes de final deste ano, deste exercicio económico, e insisto, estamos invertindo en toda a provincia sin diferenciar que alcalde ou alcaldesa goberna, simplemente tamén aumentamos o persoal que está atendendo, non? Eses vixiantes, os capataces que están a pé de obra, non? A pé de calle, a pé de concello, para aumentar a información que é tan importante. Todas as alcaldesas e alcaldes me trasladan información, teñen vía directa co servizo para que nos den fotos e información co fin de solucionar canto antes e de investir. Non son eu unha persoa que lle faga moitísimo caso ao ruído, a verdade. Teño as cousas moi claras, quen me coñece, que me foi coñecendo en esta casa, sabe que tomei decisións tal vez contrarias ao que o anterior presidente e compañeiro habría tomado, e os feitos falan por si sós. É que non teño tempo prométovolo, non teño tempo de escoitar ese tipo de ruído. Ben, si é certo, isto chegounos fai 2 ou 3 días, co cal todavía non tiven tempo a contestar, pero si a estudiar sobre este tema. A min o que me chama a atención é que, despois de 17 anos, non? Porque isto empezara co alcalde Orozco e continuou con moitísimos alcaldes e alcaldesas do Concello de Lugo neste caso, pois agora queira que asista eu en este caso, ou esta casa, non? A esa reunión cando hai moitísimo servizos, recursos públicos destinados a esta acción. Entón, eu creo que debería comezar reuníndose sinceramente o Concello coa Xunta de Galicia, que foi en ese momento que pon trabas medioambientalistas polo tema dos nenúfares, dos mexilóns, non? E que por eso nos Robles non podía haber playa fluvial. Eu creo que o primeiro é que se sente coa Xunta de Galicia, o Concello, e que haxa un informe técnico que determine que aí pode haber praia fluvial, non? A Deputación non vai poñer impedimento ningún, eso por suposto.
Calquera petición que me chega, sexa do Concello de Lugo ou de calquera dos 67 concellos, trato por igual. Agora ben, quero pensar que Elena Candia non me necesita a min agora, non, para ter reunións coa Xunta de Galicia de cada 2 por 3. Entendo que se entenderán. Tamén nos chegou outra pregunta sobre as críticas do Concello de Lugo polas axudas do San Froilán. Sí, esta é unha cuestión de vicepresidencia. Dende vicepresidencia sí que sempre houve unha partida económica para o San Froilán. Este ano van a ser 50.000 euros, pero o que creo que hai que preguntar e darlle os parabéns e alegrarnos é do que incrementou este ano a partida da Xunta de Galicia para o San Froilán. Creo que esa é a pregunta. Non preguntarnos a nós canto imos a poñer ou non, sino analizar tal vez, San Froilán leva moitísimos anos, non tendo lugar aquí no Concello de Lugo, pero de repente este ano a partida económica da Xunta ascendeu considerablemente. Eu lanzo esa pregunta. Non sei se hai algunha cuestión máis. Bueno, moitas gracias. Voume de vacacións, chicos, pero aquí o traballo sigue, Desde olvideime de decilo, por moito que me vaya eu, o traballo vai a continuar. Bueno, seguimos en streaming, da igual, eu son así.